Muy bien. Con isto sí que xa nos despedimos porque vamos a dar paso á procesión e aos amigos da banda que van a acompañar a Santa. Bueno, un placer estar aquí con todos ustedes neste recinto e bueno, este é a orquestra de acordeóns da Academia do Mestre Vieito, este señor que está aquí, onde ten aberta a matrícula para os que se queiran apuntar a tocar o instrumento. Eu, ainda que pensen que non, pois son do máis vellos, aquí estou.